Hai xa un tempo que a náutica galega demostrou que non entende de fronteiras. Estes días, Portos de Galicia volve a asistir a un dos salóns máis importantes do sector, o francés de La Rochelle, unha cita na que baixo o paraugas do ente participan diferentes actores. Aquí neste stand se dan cita portos deportivos galegos, máis dunha dúcia de instalacións están representadas, hai tamén concellos, hai presencia de algunha mancomunidade de concellos e, en definitiva, do que se trata é de seguir propoñendo as vantaxes, as importantes ventaxas que ofrece a náutica de recreo da nosa comunidade autónoma. Oportunidade para a promoción, pero tamén para establecer contactos con outras partes de Europa, un xeito de coñecer iniciativas que ofrecen novas posibilidades. Contactos con usuarios directamente e contactos con asociacións europeas de navegantes como pode ser Pasporescal ou como pode ser tamén as que poñen en marcha iniciativas de regatas que poden ser a navegación en rally ou doutras características. Tras uns anos loitando para facerse un oco na primeira liña da náutica, a oferta galega traballa agora para fidelizar os navegantes, mirando tamén para os mercados máis exixentes. Logo duns primeiros anos de presentación da oferta, pero agora é un momento desa fidelización, é un momento desa captación de negocio, pero lóxicamente cunha proposta de futuro, unha proposta que se poida desenvolver en diferentes mercados, os mercados, lóxicamente, do arco atlántico, que son moi exixentes, como pode ser o mercado francés, como pode ser o mercado británico ou tamén, por suposto, o mercado español. Segundo Portos de Galicia, a presentación en escenarios internacionais de iniciativas como Navega o Camiño ou a Regata das Illas Atlánticas supón un salto de calidade na promoción entre os navegantes do arco atlántico europeo.